Ribeira reforzará as patrullas de policía local e aumentará a presenza policial a pé logo da onda de furtos vivida no municipio. Con estas medidas búscase dar máis seguridade á veciñanza, aos comerciantes e á hostalería. A inseguridade reina en Ribeira logo dunha serie de roubos e furtos rexistrados nas últimas semanas. A alcaldesa do municipio, María San Pedro, reuniuse o venres co responsable da Policía Local ribeirense, José Manuel Bretal, para analizar a situación e adoptar medidas para facer as rúas do municipio máis seguras. Sabemos que é unha situación preocupante, sobre todo para a veciñanza que está sufrindo nos seus garaxes ou nos seus establecementos, tanto sexan comercios como establecementos de hostelería, esos hurtos, esas incidencias coas que estamos convivindo nas últimas semanas e que están se levando a cabo dun xeito reiterado, polo tanto, temos que tomar decisións. Eu anunciaba fai unha semana, algo máis dunha semana, a convocatoria da Xunta de Seguridade Local para o que temos que agardar, porque a axenda do subdelegado do Goberno ten outras cousas máis prioritarias que este asunto de Ribeira. Polo que ata o 19 de febreiro non se poderá celebrar a Xunta Local de Seguridade. San Pedro sinalou que o Goberno local non podía quedarse de brazos cruzados, polo que abordou a situación co xefe da Policía Local de Ribeira. Ten que ver coas competencias municipais, vamos a tratar de melloralo. Estamos coa policía facendo esas patrullas que están intensificando a súa vixiancia polas zonas comerciais, polas zonas do centro onde hai esas incidencias, sobre todo a pé, os días que o tempo permite, porque evidentemente este fin de semana foi complicado estar a pé, pero sí que houbo un reforzo polas rúas peonís, desa vixiancia, como digo, e tamén ese aumento nas patrullas para que sempre poida haber personal suficiente para estar nun lado máis noutro. Tamén se acordou a colocación de novas cámaras de seguridade. Que trataremos que sexan na maior brevidade en puntos estratégicos da localidade, que ademais de que nos poidan axudar para alentar ou a darnos luz cando hai outro tipo de incidentes, como pode ser un accidente de tráfico, que tamén sexan motivo de aportar seguridade cidadá aos nosos veciños e veciñas. Furtos perpetrados por criminais reincidentes que xa foron identificados polos corpos de seguridade. Creo que por toda a veciñanza máis ou menos é coñecido esas 5 ou 6 persoas que están actuando nestes furtos, nestas incidencias coas que estamos convivindo, por desgracia, e o que nos queda é que a policía, as forzas e corpos de seguridade do Estado sigan actuando. Eu si teño que facer referencia e teño que enviar os meus parabéns tanto á Policía Nacional como á Policía Local, porque desde logo están mostrando valentía, están mostrando compromiso e están demostrando que desde logo están facendo un traballo intenso, que non están deixando escapar a ninguén. Ademais de actuar en beneficio da cidadanía. Estáse vendo con resultados, pero todavía non son os suficientes para poder combatir este problema que como decimos, temos identificadas esas persoas, pero que hai que conseguir que esas persoas poidan salir da rúa canto antes. Nós o que queremos é que a xente se sinta tranquila cando pasea por Ribeira, non só eso, sino tamén que os comerciantes e os hosteleiros vexan pasar a policía en coche, que vexan pasar, sobre todo, a policía camiñando e que a propia policía poida facer ese labor tamén social coa veciñanza, que poida preguntar nunha tienda como vai a tarde, algo por aquí, e que todos sintamos que somos equipo. Reforzo das patrullas necesario tamén pola celebración do Entroido que se vivirá esta fin de semana en Ribeira. Nos carnavales, como xa tiñamos previsto, haberá as patrullas reforzadas, sobre todo en horario nocturno, pero si enviamos esta mesma mañá un escrito á subdelegación do Goberno pedindo que nos envíen reforzos para estes días nos que, como digo, o ambiente nocturno vai a incrementar e, polo tanto, vai haber que redoblar esforzos no que ten que ver coa vixiancia, como digo, da movida nocturna, e que tamén poida haber esas patrullas adicadas a estar pendientes do que poida pasar no resto das parroquias, porque, como ben expliquei anteriormente, estánse sucedendo unha serie de incidentes. Polo tanto, agardemos que a subdelegación do Goberno se dispoña a reforzar tanto a noite do sábado como a noite do luns con personal aquí a Policía Nacional.
xa que apunta que Ribeira precisa dese apoio e de que se poñan a disposición os medios necesarios para garantir a seguridade cidadá nas datas do Entroido, pero tamén a diario logo da onda de roubos e furtos que se está a dar en Ribeira.